Tras ter a saúde mental no máis completo abandono, en xuño de 2020 anuncian un plan de saúde mental 2020-2024 polo que iban a investir 83 millóns de euros. E isto resultou ser outra gran mentira do Partido Popular. E isto non llo digo eu, é que llo di o Consello de Contas nun informe demoledor, onde desvela que o investimento real foron 33,5 millóns de euros, incluindo a contratación de personal, é dicir, o 60% do que anunciaran. E esta mentira, como forma de goberno, ten consecuencias nefastas para milleiros de persoas que teñen problemas de saúde mental nunha Galiza que encabeza o dramático ranking de suicidios e tamén de consumo de fármacos. O ano pasado atendimos máis doble de persoas das que se atendían no ano 2010, concretamente 477.471 persoas atendidas en consulta de saúde mental. As consultas de psicoloxía aumentaron, efectivamente, en 5 anos casi un 50%, un 46%. E o 83,4% dos pacientes de saúde mental agardan menos, vou dicir unha cifra que ten que baixar, menos de 180 días, ten que baixar moitísimo máis, pero é moito máis do que vostedes están dicindo. Por suposto que ten que baixar e por suposto que hai que poñer as cifras en riba da mesa. Mire, psicoloxía e atención primaria, neste ano 2025 contrataremos a 14 profesionais. Xa estamos nese proceso, remataremos con 21 e queremos chegar ao ano 2030 con 50. Están cubertas ao 100% das plazas de psicoloxía clínica, e máis que houbera.